O material entregado foi moitísimo, as necesidades moitas, incluso moitas adiadas, de moitos anos, darían para encher unha mesa con necesidades de todas as partes da cidade. Eu mesmo reuníme con máis de 30 asociacións, onde eu non cheguei, chegaron outros concelleiros e concelleiras, e a través da xente da administración fomos facendo unha especie de compilación de todas as reclamacións e as necesidades dos barrios. A todas as persoas que están en risco de exclusión social neste concello sean atendidas con atención rápida, porque hai moita xente que non pode esperar o que a veces tardan os servizos sociais. Decir que o ano pasado, cando puxemos en marcha a Ordenanza de Garantía Básica Cidadá, tamén puxemos en marcha un programa de reforzo dos servizos comunitarios que permitiu contratar a 2 traballadoras sociais e unha educadora. Son Andrés Viqueiro, presidente do Club Atlético Fátima, o equipo de aquí do barrio. Temos un gravísimo problema de alumbrado no campo desde o ano pasado. Quedaron en que antes do 30 de xunio deste ano estaría resolto o problema. Simplemente era preguntar eso, si vai estar para que podamos comenzar a próxima temporada con un alumbrado normal, digamos. Como sabes, o ano pasado no campo que está utilizando Fátima houve un problema ca iluminación que se escapaba ademais de cualquier cuestión de mantemento que requería de obra. Metímoslo nos orzamentos deste ano, están xa aprobados os orzamentos deste ano e a idea é que no vindeiro curso vos teñades xa todo arranxado. A agua ven toda é recollida da parte de atrás pola parte de atrás do Pan de Hogueira, ven por unhos prados, como a miña, máis. E eles, como expropiaron ali unhas fincas e subeu o terreno, a min ora inúndoseme. Eu fun un deles, dixeronme que non sei se é cousa do Concello ou cousa da DIF, pero a mí non me fixeron caso ningún. Este documento de auditoría é bastante realista e aquí queda recollida esa demanda. En este tempo estuvose traballando para ver cal podía ser o proxecto para evitar que o que quedou mal nesa urbanización no SU14 que está detrás do Pan de Hogueira, pois que se resolva, porque realmente está sin resolver a recollida de augas. Si hai que canalizar, si son augas de pluviais, que realmente o que está correndo, pois como facelas chegar a Torregato que hai abaixo de tal forma que non corra a través de todas as fincas.